escoitasme. Home, Rosita A ver, de escoitasme ou non? Penelas. Rosita Hola. Que hai, Rosita? Que che trae por aquí, Rosita? O coche de línea, a ti que che parece? A ver, escoitasme ou non? Ai, que demonio. A ver, pero maniféstate. Quen é? Rosita, con quen falas? Con quen non falo, dirás. Bueno. Mandei a Lalo a Rianxo a facer un chollo. O teu home? E non dá sinais de vida, non sei que lle pasa. A Rianxo. A Rianxo. A Lalo Penelas. A Lalo Penela. ¡Atención! ¡Noticia mundial! ¡Volve Lalo Penelas al lugar! Alalo Penelas, Osi. A ver, que Espera, pasa? que creo que xa está aquí. Escoitasme, Lalo. Ei, Escoitasme. A ver. Fala. a ver. Aí vai. Home, Lalo Penelas. Mira, A ver, aí está, Lalo, home de... atopanchelo barco. home Mira de que como non o Rosita. collas quedas entera. Pero a ver, Rosita, vamos a ver. Barcos hai moitos. Barcos aquí está cheo de barcos estos. Se non me explicas un pouco, me das un pouco de señas. Eu do barco, a min o barco que máis me gusta é o barco de Valdeorras. Sobre todo cando é a festa do viño. Aí é cando... Sí, bueno, tranquilidade. Tranquila, muller, tranquila. Sí, non te encendas. Ajá. Pois veña, a ver se o topo. Venga. Hala, dalle saludos a Galloso. Un beso, Masaitana. Venga. Podemos ser este barco. Vou facer como que vin eu na televisión nas películas de piratas que din así. Para chamar cando... Porque aquí non hai telefonillo, non sabes? Se non farías... ¿Quién es? Soy yo. É che subes. Pero aquí non hai, entonces hai que decir... ¡A del barco! A del barco, que non entendín, eh? O normal é decir... Ve de barco, pero a del barco, xe me dirás. Claro, igual dice, del barco e sale unha tipa. Ou algo, pero normalmente non hai, casi sempre son mariñeiros. Hai algunha mariñeira, e ojalá xa moitas máis, pero casi sempre sería o do barco, para que salira, pero non. Sería B de barco, o normal, non sabes? Porque sería de autobús. A do autobús, ou C de coche, ou eu que sei, vocal, consonante. Como dicía Paco Lodeiro. Bueno. A ver, hai alguén? Non digo de ninguén, Lalo, Lalo, Lalo. Seco, Lalo, non Lalo. dique seco. Chavales, vou subir en riba, eh? Dice en riba, no, dice a bordo, me cago. Vide para aquí, ó. A ver, dame la mamá. A ver, vente para aquí. Aló, aquí no tens escalerilla, ¿qué tal, amigo? Buenas. Este é Toño, que xa presentámonos antes, porque encontréinos no bar, non había nadie no barco porque estaba no bar. ¿Qué tal, cómo estás? Muy bien, muy bien. Tía Javier, non? Fernando, aí usted, Fernando. Pois vos diríades, que me dixeron que me chamaron que sei que había que meterlle un les ao barco, que lle quería un les para pola noite para traer o calamar. E mandaronche a ti, logo. E mandarme a mí. Pero primeiro, a xente, hai que explicarlle un pouco a xente cousas destas do mar. Eu, por exemplo, son especialista en facer nudos, non? Bom, nudos tamén os traballades. déjame llevar. Collemos aquí unhas cordas a ver como... Veña, va. A ver, coita. Con esto seríades capaces de facer un nudo ou é moi gordo? Teño aquí, podemos facer, por exemplo, unha dejía, Unhas de gía. un ballestrinqui, Unhas de gía, aí vai. Ballestín que nunha man. nunha man, o ballestrinqui é unha man. A tu cheo ti a man. Eu estou facendo un... Como se chama este, o que estou facendo eu? Ese. Este? Ese non ten nombre. Este é un balo normalmente para veleros, para o palo maior, non para o sabes? palo. Este é para o palo maior e, según... Bueno, hai que ter cuidado que non che enchen nesta man, non sabes? Para que non te collo... O teu calé. Ese é bom para colgarse, me cago na vida. Este calé, unha ardilla. E este para que vale? Para amarrar. Para amarrar a quen? A ti. Para amarrar a calquer persona. Este, por exemplo, apriétalo e aprieta chico. No, non apreta máis, nunca. Ese queda aquí, nunca queda aquí, aprieta. nunca Este aprieta. nunca rana daquela. Nunca. Porque este é para botar así cando prende do barco aparcades, antes de meter yo... Atracamos. Atracades bastante, sí, é verdade que sodes bastante atracador, sí. E como é o ballestrín que iba a Ballestín facer? que me pos unha man aí e amaro chela. A ver, dalle aí. Así. E así. Ajá, e se poño dúas... E se pon as dúas facemos outra vez. Así. A ver. Rosita, apunta esto, que esto no vale para casa, me cago. ¡Ah! Carallo, aprieta de caralla, Pues mira, esto tamén para rezar, para o domingo é o mellor nudo que pode haber. Vale, deixémonos de nudos, desátame aquí, neno, veña.
Estou aquí con Fernando porque fai falta xente para o barco para ir ao mejillón ou non fai falta? Fai. Eu, por exemplo, porque agora estou a tope de chollo, porque se non metíamos isto, que eu sempre fui bastante pirata. Xa estás contratado. Eu fui bastante pirata como a vos. E entón a grúa, pois, é fácil de conducir. Eu, por exemplo, como traballo nas obras, ás veces traballei de gruistas movendo bloques e a ladrillo, non sabe, paler de ladrillos. Entonces ten varios mandos, isto que lle das para aquí, mira, fíjate para a grúa. Me cago na mía. Ai, moveu-me a mí. Hai que darlle con cuidado, sempre con un pouco de delicadeza. Mira, ves. Así, vale? A un pouquiño para un lado, a un pouquiño para o outro. Se lle pegas tirón fuerte, pois mátate que te botas de fora, non é? Pois isto pode estar aquí todo o día. Por exemplo, o otoño, sentas aquí e aquí como se fora a PlayStation, bota aquí o día, pim pam. Non é chao tampouco, que se apunto que queira, todos os mejillos. ¿Qué, Amperito? Sí, hola, ¿qué tal? Sí. Espera, hola, un momentiño, que está el seu cliente, xa, pues como, pásame. Estou falando con un cliente, un momentinho. No te preocupes. Sí. No, ti tranquila, que solo estamos en directo. Hola, ¿qué hubo, mi pana? Hola, mi brother, ¿cómo está? mi pana. Sí, yo también bien, al aparato aquí, Rosita. Ao aparato telefónico, non sei se és porco, home. Sí. ¿Qué tal todo? ¿Qué tal? ¿Ven? A casa ven? Ai, canto me alegro. Bueno, pois calquera cousa, calquera problema, aquí non estás para que sexa, Ala, chao, pana, sí, adeus, pana, sí. Pero que día esta de pana para arriba? Pana, moita pana, mo calor que fai. Non, eu son máis de Pero algodón. con quen estás falando? É un cliente de Madrid que lle fomos facer unha casa alá. Rea. Ai, caramba. Reformas de Viúva de Lalo Penela xa é internacional. Internacional. No, mira, se chegou a saber o repugnante que era dou a volta en Zamora. Sí. Que pesado o tipo, mi Madrid. E por qué? Todo o día con la casita por aquí, la casita por allá. Mira, tío, imagínate o pesado que é o tipo que lle chamamos o lacasito. O lacasito. claro, o Na lacasito. empresa coñecémolo como o lacasito. O lacasito. Casita por aquí, casita por lá. Pero como se chama entón? Porque lle chama de Como o se chama? lacasito. Ti sabes como se chama? No. Vas flipar. Chámase Bad Bunny. Bad Bunny! Ti sabes o que significa Bad Bunny? Mira aí no internet que eu non sabía, Coello malo. Ti tes un fillo, poslle Rafael, e vai ele, chámase Bad Bunny. Ai, miña nai querida. Rosita. Que? Vamos a ver, que está me dando algo. Estás me dicindo que estás falando da casita de Bad Bunny. Cóstame entenderche, pero sí, unha casita que lle fixamos a él, sí. A casita. A Bad Bunny. A Bad Bunny, A casita dos concertos, a casita que leva aos concertos Bad Bunny. Home, nós puxémoslle rodas, pero pensamos que era para levála da acampada á lanzada. Bueno, Rosita, pero é a casita. vamos a ver. Ti te das conta de que a casita de Bad Bunny é a casa máis importante do mundo? Bueno, muller, que exagerada eres, Aitana. Donde este a casa das carcasas que se quita a casita esta. Vamos a ver. Non hai color. Xa. Rosa, Que? ti algunha vez viches a Lamine Yamal perreando na casa das carcasas? Bueno, en peores sitios terá perreado, movido a colita, Bueno, está ben. Bueno, a ver, como é a casita por dentro? Contanos mira, algo. teño somos aquí o plano. planos da- Sí, porque viña de revisar, mira para aí. A ver, Colle por aí. mira. Colle por aí, mira para aquí. Esto, mira, ves? Esto, puxenlle aí unha piscifactoría. No salón. Unha piscifactoría. Unha piscifactoría, sí. Piscifactoría. Mil díxeme, mira, Roseta, mi amor, ponme aquí unha piscina para rapantes. E aí ya chantei. Unha piscina para rapantes. Piscina para rapantes. Non sería unha piscina para rapeiros. Rapeiro, rapante, eu que sei, se non lle entendo a mitad do que fala, que pasa que ten unha pata gargante na boca. Xa, Non entendo. entendí. Non entendo o que di. Esto, Esto que é? eso outro de aí. Eso é un tabique, ele empeñouse. Dixo, pero que necesidade, se é todo aberto a un ser, que necesidade tes de poñerlle un tabique aí no medio, que quitas a vista da casa? Pois el co tabique é de pero meu Tabique, fillo, para que bueno, necesitas un tabique? Un tabique necesita Lucas, o de André, Tabique, Lucas. tabique. Ti non. Xa. Pois aí tuvo que ir o tabique, oi. Claro, e aí abaixo, non sei que... Esto Aí está. está arrugado. Non Sí. está arrugado, Sí, está no. arrugado. Que non está arrugado, que é gotolé. Gotolé. É gotelé, dixo que quería gotelé, se arrugoso, porque así sí. os invitados cando bailan, mira, fan así, dalles, esfólianse ao mesmo tempo. Vide. ¿Qué? A ver. Ven pa A acá. ver. Ti posta así, música maestro. E valle... Oye, pues funciona,
Pues é moi boa idea esta, é moi boa idea, moi boa. Está boa Home, idea. é unha idea buísima. Eu vou non facer na miña casa. Para Sí que esfoliarse, dá así como masaje. Está moi ben, está moi ben, está moi Que, por ben. certo, Que? lle podrías, digo eu, un equipo de son bo. Ai, foi o que a máis música é foi no que fundamental aí. máis me insisteu no equipo de son. Estaba ele moi preocupado polo son. Ele dixo, Normal. E Rosita, mi puxeches? amor, necesito que el bajo me pegue en el estómago. Que? Que el bajo me pegue en el estómago. Que? Que el bajo me pegue en el estómago. E que lle fixeches? Home, metín ya David Perdomo vestido de boxeador e está lle metiendo unhas hostias de barriga. Moi ben, Rosita. Bueno, seguiremos as andanzas de Rosita. E de lado que anda buscando un barco para lá por Boire, creo que xa o encontrou, está dentro. Ainda non salimos e xa estou mareado. Estamos na puerta facendo amor, non era certo que non hai oleadas ni nada. E chamaron os chavales do barco porque me parece un acierto meterlle les todo o barco por derredor e además temos suerte porque teñen aquí xa un barco dentro do outro barco que isto non é a lancha de salvamento por se vostede que botaron mal espero que tiñades unha máis grande tedes unha de hinchar ou de pedaleta tedes unha de pedaleta por si acaso pois con esta como se chama isto unha maqueta chámase maqueta imos facer para máis ou menos voulles facer a demostración de como podría meterlle iluminación ao barco, vale? Vamos posterior para cubierta de popa. Dice así. Dice popa. Perfecto. Popa é de atrás, no? É pro de diante. Pois veña, vou coller a caixa de ferramentas. Vite comigo. Vamos a ver. Puxamos aquí un pouco por aproveitar o día bo que está salindo, pero a cousa siguiente, Fernando Antonio, donde necesitaríamos ao mellor no barco donde máis iluminación? Que quizá cal é a zona que máis traballade vos? Desde o puente teríamos que ter 2 focos. Pero do puente, que puente? De Catoira? Desde o puente do barco. O puente isto é un puente, non? Aquí sería puente, isto o que pasa que non é exactamente igual o mesmo barco. Desde o puente, un cara a babor e o cara a estribor. Cara, Un cara a babor e outro cara a estribor. eso que é por lados? Claro. Un para este lado, outro un les para aquí, outro les para aquí. Así mismo. E logo se lle mandamos un les No palo. nos paus, que dis? Para que o vexan xa de toda a ría. No. No, Sería moi escandaloso eso. non sei. Vamos a ver probar, voulles facer unha muestra de iluminación de distintas zonas para que acollan eles, vale? Teño aquí un aparato de... Pues non apertei un mechero, un pouco para darlle iluminación. Por exemplo, se puxéramos unha iluminación entre o puente, que é o que me estaba pedindo o Toño, e a popa, ou entre este lado, por exemplo, e este outro, non sabes? Poderíamos facer tamén. Eu, por exemplo, son máis da idea de meterlle o que é o pau maior e despois meterlle... Ai, caralla. Pues está ardendo. Por exemplo, Ahí va. se o barco, se fora a pique, pues sempre tes unha iluminación para dicir, hostia, estamos aquí, salvarnos. Non faría falta, por exemplo, nin bengalas, non sabes? Xa o barco te avisa. Velo. Bueno, pues nada, pues vou deixar. Gracias por prestarme a maqueta. Gracias por deixarme a maqueta e xa vos queda aí, sobre todo, o mellor para tema de meter os LED non valeu a información que vos dou, pero porque non se pode facer dentro dun barco, xa vos queda claro. Se pode aproveitar. Ollo cos pitillos e con mecheros dentro dos barcos, vale? Un consello para toda Galicia, desde aquí, Lalo Penelas, un Justo, un Fernando e Condón. O que necesitedes. Venga, teño que marchar, que teño moito... Moito chove. Rosita! Paso! Sobre os aplausos do éxito de Karina. Pero, Hombre, callo. Bota pa aquí, bota Pero pa aquí. ¿y que esto? Este non leva por diante. ¿Isto que é? Isto que é, Rosita? Que? Isto é un queixo de tetilla para Pau Gasol. Pero hai tallas de queixo para... Home, Pau Gasol. hai tallas de traxes para ti. Vai a ver, hai de todo. Terá que E non ver. compran máximo duty, compran mínimo duty. Che, unha cousa che vou dicir. Aquí, se hai unha única persona que se pode meter con Galloso, esa son eu. E hoxe non tes autoridade para nada, Aitana. Bueno, Perdona que cho diga. Bueno, gracias por Bueno, a ver, ¿qué? Gracias por o intento. A ¿Esto ver, qué? que isto que é? Pois isto dixen eu. Ti quedaches tan triste por non poder ver a casita de Bad Bunny, dixen eu. E si vou eu,
E en vez da casita de Bad Bunny, tráigolles a casita do luar. No, Sí, no, sí, no, sí. no. Bueno, pois non, levo a de volta. No, que sí. Ah, Sí. Claro, unha A idea. casita del lugar. Gran idea, Flipo. gran idea. É que, ¿Qué? abrimos, que? espera, atentas. Aí vai. Chao! Que che parece? Que che parece? Bueno, Que? é curruchiña, está ben. Non vos gusta? É moito mellor que a de Bad Bunny. Donde vai parar? Esta caga pola de Bad Bunny. É como Que? a maqueta, non? Que maqueta? Esta é a casita que maqueta. Maqueta sodes vos. Pero Ai, o que nos Aquí- chamou, ai, que nos chamou. aquí non entran os meus amigos. Pero que amigos? Pois cambia de amigos. Empeza a salir con Pablo Motos, que cabe aquí, Peiriño. Veña, pasa, entra. por favor. Pasa, entra. Pero por onde vou pasar, Rosa? Pola porta, por onde queres entrar? Queres Papá Noel para entrar pola chimenea? Entra pola porta, muller. Pasa. Esta é a porta. Home, porta, entra, abre e pechase, entra por aí. A ver, Aitana, A ver, fai o intento. para eso non necesitas falar, entra, a que por dentro gana moito. Home, unha vez Está que para entras gana foto, moitísimo. Ves, aí está, la mira para aí, Muy ben, para foto, moi ben. Que? A que gana moito? Home, non sei, o que vai gañar dende logo que é o meu fisioterapeuta, porque aquí... Aguanta un pouco, que vai empezar a festa, Tate aí quietiña, que a festa a ver, veña, vamos a cantar todos, vamos a facer a festa aquí. Veña, por favor. Vamos alá. Pero empeza. conmigo aquí. A casita del que veña luar. todo o mundo. Veña, todos para dentro. Siga